comunidade autónoma, senón tamén en todo Galicia. Buenos días. De cara a las próximas, el Partido Popular hará pequeñas presentaciones del programa marco electoral. El próximo 11 de octubre, Nuevas Generaciones organizará un foro dedicado a pymes y emprendedores. Ya se han organizado. Os mozos, que como ben dicíamos en a nosa organización, falamos do que interesa aos mozos, somos conscientes de que haberá un foro de pymes e emprendedores no que Novas Xeracións tratará as diferentes problemáticas que teñen hoxe os mozos para inmiscuirse no mercado laboral con unha aposta decidida polo autoemprego e pola iniciativa emprendedora. E o segundo, 3 propostas claras: a rebaixa de imposto de imposto de sociedades, a aposta polo contrato indefinido e único e o cambio de sistema na formación profesional, a aposta pola formación dual que lles dé aos alumnos a experiencia necesaria para ter as oportunidades de encontrar un emprego de garantías no futuro. Estivemos a vanguarda das ideas e sempre estivemos a vanguarda